Ola, eu son Raquel. Hoxe presento vos o book trailer dun libro chamado Trece anos de Branca, Escrito por Agustín Fernández Paz. El naceu o 29 de maio de 1947 en Vigo, Pontevedra. Foi escritor, mestre e tamén almanel nos seus tempos de xuventude. Por desgracia, faleceu o 12 de xullo de 2016, con 69 anos. Un libro moi coñecido dele é Cartas de Inverno, publicado no ano 1995, mesmo ano no que ganou un premio. O libro trata dunha rapaza chamada Branca, que aos seus 13 anos detenta unha hepatite, polo que ten que estar dous meses no seu cuarto. Un destes días cadra o seu aniversario. É unha amiga súa regálalle un álbum porque recorda moitos momentos que pasou ao largo da súa vida. O meu persoaxe favorito é Branca porque é moi positiva e divertida. A min este libro gustoume moito porque é moi divertido e alegre. Animo vos a leelo.